Ola, hoxe vou falar de Ramona Baamonde Fernández, unha pioneira nacida en Santiago de Compostela o 28 de abril de 1907 e finada en 1997. Foi unha doutora en farmacia, destacando no eido da microbioloxía. A súa aportación máis importante foi detectar rápidamente a presenza do virus do cólera en setembro de 1975, co que conseguiu evitar unha epidemia. Ramona era filla do doutor Joaquín Baamonde Rodríguez, médico compostelán pioneiro da radioloxía en Galicia. Ela estudou farmacia en Santiago, no cal destacou moito, xa que sacou matrícula de honra en 12 das 14 asignaturas, e foi premio extraordinario. Licenciouse en farmacia en 1930, despois chegou a Guerra Civil, e sacou un título de enfermeira e colaborou no Laboratorio de Farmacia Militar de Santiago. Despois, traballou como axudante de clases prácticas de microbioloxía na Universidade de Santiago desde 1952 ata 56. En ese mesmo ano foi nomeada profesora adxunta da Cátedra de Microbioloxía. A partir de 1967 foi profesora de microbioloxía e técnica microbiolóxica. En ese mesmo ano tamén foi nomeada agregada de parasitoloxía. Ramona participou en varias publicacións, moitas delas con Benito Regueiro Varela, que son as seguintes. Estudios sobre el metabolismo de los ácidos nucleicos de las bacterias. 1. Relación entre crecimiento y contenido en ácidos nucleicos de bacterias en caldo común. Outra é influencia de la composición del medio de cultivo sobre la acción enzimática de las bacterias. Tamén publicou con él Estudio del metabolismo de los ácidos nucleicos bacterianos 2. Metabolismo de los ácidos nucleicos de Escherichia coli en medio sintético. E. Estudio sobre el metabolismo de los ácidos nucleicos de las bacterias 4. Influencia de algunos factores en la actividad enzimática de los filtrados bacterianos en ácido ribonucleico. Ademais, colaborou con Nogueira Calvo, que tamén publicou con Regueiro Varela a seguinte obra, Lisis de Staphylococci e Estudio de los lisados. E con el Stous tamén publicou Reserva endógena de Staphylococci. Con Jesús Simal Lozano publicou Prácticas de bromatología. E por último, outra vez con Benito Regueiro Varela, Manual de técnicas microbiológicas. Ramona sempre estivo ligada a Santiago e a USC, sendo a súa aportación máis importante, como dixen, evitar unha epidemia de cólera, polo que salvou moitas vidas. Xubilouse no 77 e morreu no 97.